Sempre nos quedará Portugal, se di, pero este país irmán, co que compartimos lingua, historia e cultura, é aínda un gran descoñecido. Comenzamos esta ruta polo norte de Portugal visitando o maravilloso Palacio Nacional de Busaco, situado en Luso, preto de Coimbra. De estilo neomanolino, foi construído a finais do século XIX por un arquitecto italiano, con evocacións da Torre de Belén e do Mosteiro dos Xerónimos de Lisboa. No seu interior podemos admirar unha colección salientable de azulexos que contan as fazañas dos navegantes e descubridores portugueses alén do mar. A mata de Busaco é a fraga de árbores procedentes de todos os confíns do mundo que ben paga a pena disfrutar sen presa. Visita obrigada é percorrer as rúas empinadas da cidade de Coimbra, situada na ribeira do río Mondego. Recomendamos visitar o Mosteiro de Santa Cruz, a Sé Vella, a Igrexa de Santiago e, por suposto, rematar a subida tranquila na Praza da Universidade, a máis antiga do país e unha das máis senlleiras e prestixiosas de Europa, fundada no século XVI. É recomendable facer a baixada polo Xardín Botánico e dar un paseo pola ribeira do Mondego antes de abandonar a cidade, seguro que con ánimo de voltar algún día. Costa Bella é lugar de veraneo, de praias atlánticas inmensas. Con prepararse a admirar as casiñas típicas dos pescadores pintadas con cores que evocan o mar. A chamada Venecia portuguesa, Aveiro, ofrece ao visitante encantos especiais. Os seus canais son inesquecibles, pero é ademais unha cidade chea de patrimonio histórico e arquitectónico. Compre visitar o Mosteiro de Xesús, que acolle o Museo de Santa Xoana, a Sé, catedral, e a Igrexa da Misericordia, con fachada de azulexos. O barrio da Praza do Peixe é un lugar moi recomendable para comer ou cear, disfrutando da rica gastronomía portuguesa nun marco incomparable. Situado no distrito de Leiría, comenzado a construir a finais do século XII pola Orde do Císter, o Mosteiro de Alcobaça é considerada a primeira obra gótica en solo portugués. Monumento nacional dende 1910 e Patrimonio da Humanidade dende 1989. É dunha grandiosidade e dunha beleza abraiante. Compre recrearse admirando cada detalle en torno ao majestuoso claustro e visitar a igrexa onde repousan os restos da galega Inés de Castro e do seu amado o rei Pedro de Portugal. Ben paga a pena contemplar a vista panorámica de Nazaré dende o sitio e a igrexa de Nosa Señora de Nazaré. A praia da Bagueira é un lugar especial para pasear ao longo das interminables praias, contemplando ese evocador atlántico que ao longo da historia levou aos navegantes portugueses as aventuras máis incribles na procura do fin do mundo.